No último ano, a afluencia de turistas a Muros incrementouse notablemente con respecto a anos anteriores, un feito que evidencia que cada vez o municipio está a ser máis coñecido e valorado. Dende o Concello buscan tratar de desestacionalizar a chegada de visitantes ao municipio e que non se limite únicamente aos meses de verán. Neste sentido, a alcaldesa María Xosé Alfonso destacou a programación teatral deseñada ata finais de ano, o que permite que todas as fins de semana haxa todo tipo de oferta, tanto para os máis pequenos como para os adultos. Temos unha programación na Casa da Cultura boísima, con obras de teatro e algunha emisión de película de cine e musical que son de verdadeira calidade, de verdadeira altura. Agora xa está a programación completa ata finais de ano, a programación teatral ata finais de ano, que permite que haxa prácticamente todas as fins de semana, todos os sábados, algunha representación teatral ou ben para público infantil ou ben para público máis adulto. Outra das ofertas turísticas de Muros é o Museo da Marea, unha instalación que acolle exposicións de diferente temática, como a que agora pode visitarse, baixo o título Unha invasión silenciosa, a biodiversidade baixo ameaza. É unha exposición que vai estar ali no Pozo do Cachón e entra dentro deste circuito que temos habitualmente durante todo o ano de exposicións temporais que se organizan ali, non? Entón, bueno, recordar que temos esta instalación visitable durante todo o ano, hai unha persoa todo o ano ali que fai visitas guiadas ao propio Centro de Interpretación de Muíños e que ademais, insisto, alberga exposicións de distintas temáticas, en este caso é de temática medioambiental, porque hai moita colaboración tamén entre os departamentos de turismo e medio ambiente, pero casi en calquera época do ano se pode visitar algunha exposición ali. A alcaldesa destacou tamén os contidos que integran o actual Museo do Mar, na antiga fábrica de Sel. Ao longo de todo o ano está tamén a Sel, a antigua conserveira de Sel, que alberga xa o Museo do Mar, donde hai moito contido de museo, museístico, xa hai exposicións que se poden visitar tamén durante todo o ano. A isto hai que engadirlle tamén as visitas guiadas ao casco histórico ofertadas dende o Concello, así como tamén o punto de información turística, que permanece aberto durante todo o ano.